Ele é Iago González, é o presidente da Asociación Proxecto Máscaras e podedes imaginar que isto non é unha gala de premios ao uso. Os que xa viñestes outros anos xa o sabedes, e os que non, pois xa vou avanzando. Vou intentar explicar sempre un pouco, en poucas palabras, o que son os premios ás boas prácticas cidadás, porque soa moi bonito, pero realmente o bonito que pasa aquí, porque non vai de honores, isto vai de feitos, vai de persoas que fan cousas e que fan cousas boas pola sociedade. Creo que todos coincidimos en que non é un momento no que destaquen nas noticias cousas boas que faga xente, que fagan políticos, que fagan, pois algunhas nacións. Entón, implicarse en mellorar o que pode ser a vida do lado é algo que non só merece un premio, merece un recoñecemento, e cando quen cho dá alguén que sabe pois o que é implicarse, ten dobre mérito. E isto o digo porque seguro que algún de vos, porque todos os anos se oe esta frase, pero que fixen eu para merecer un premio? Pero non fixen máis que o que me manda a conciencia, o que pensei que era correcto. Pois iso merece un premio, e cada vez máis, desde logo que sí. Como necesitamos xente que se reconcilie, que nos reconcilianos coa sociedade, pois temos estes premios que nos dan a perspectiva do que nos fai humanos, e eu vou escoitarvos a vos, a xente que está na primeira fila, e o que nos decides. Con vos xa fixen un pouco de contas, van ir xa máis de medio cento de historias que grazas a estes premios pois probablemente non se coñecerían, ou non do mesmo xeito, ou si coñecería a xente que está ao redor, ou a xente pois que, digamos, beneficiaria do ben que fan moitas persoas. Persoas como Fina, como Pitus Echemi, como David, como Fernanda, como Laura e como Concha, que son as nosas persoas premiadas deste ano. 7 persoas que nos fan ter fe en que as cousas se poden e se deben facer mellor. E que nunca hai un único camino para facelas, porque este ano temos desde o traballo coa discapacidade intelectual ata o activismo de barrio, pasando pola xestión de emerxencias. Pouco a pouco imos oindo todo o que nos vayades contando. Ademais, tamén o recoñecemento especial da Asociación Proxecto Máscaras ATEX 45 por promover a cultura sen etiquetas, que é algo, precisamente, que fixo nacer esta asociación no seu momento. Así que, antes de pasar á acción, que vai haber acción, os agradecementos especiais, ademais, porque non só está Iago no escenario, están outras dúas persoas, están Floppy e Vicky, que son o noso equipo. E a dicir axudantes, pero non son axudantes, son o equipo, así que un aplauso para elas. Este aplauso extensivo a todas esas persoas con camisetas que están polos lados, que vistes xa ao principio, que vistes no fotocall, grazas aos compis de Somos e do equipo de protocolo de Aspronaga pola súa colaboración para que este acto poda sair. Xa non digo sair ben, porque ben vai sair, pero para que saia, que iso é importantísimo. As persoas premiadas de premiantes tedes 2 deberes. Unha creo que xa a cumpristes, a tarefa de facer a foto no fotocall. Despois pode haber máis fotos, grazas a Aarón, que é o noso fotógrafo, que xa o perdín de vista con esta escuridade que hai. Aarón, o noso fotógrafo, como sempre, unha vez máis. E antes de marcharles, si pedimos, por favor, que dediquedes uns minutiños co corazón quente a asinar neste libro, o libro de honra, o libro de ouro neste caso, para, deixar un pouco as impresións e que quede constancia e que isto non quede só unha cousa duns minutos que nos fan ter fe na sociedade. Tamén mención o taller ILAB de Brumico. Este ano non a trouxen, porque non a topei, pero temos esa pequena tartaruga que, ademais dos trofeos, acompaña sempre a estes premios. O premio físico é unha tartaruga feita e deseñada artesanalmente por estes rapaces e rapaces de ILAB de Brumico, que se non vistes algunha vez o seu taller e a súa obra, vos convido a pasar por Ramón y Cajal, porque a verdade é que hai cousas preciosísimas. Así que nada, a nosa mascota, que vai un pouquiño lenta, pero segura, a tartaruga, símbolo destes premios.